Vamos a ver ahora nosotros, ya verás tú, con tu verde. Se pode dicir, sin temor a errar, que foi, en términos electorais, non sei se sempre dicir o millor, pero probablemente si tamén, un dos millores, probablemente o millor ano da historia do Partido Popular de Galicia en canto á consecución de obxectivos electorais. Creo que podemos decir, con orgullo, ademais, que en 12 meses demos a volta ao mapa de poder que estaba establecido a 1 de xaneiro do ano 2011 en Galicia, simplemente por facer un recordatorio. De logo, sen ninguna dúbida, xa lles podo asegurar que, igual que fixemos no anterior Congreso, os compromisarios e as compromisarias do Partido Popular de Galicia acudirán con orgullo a volver a apoiar a unha afiliada do Partido Popular de Galicia para que volva a dirixir os destinos do partido durante os 3 anos seguintes á celebración deste Congreso de Sevilla. Hai algo, dende logo, que un dato obxectivo que está aí e que non se pode poñer en cuestión, que é a primeira vez que o Tribunal Supremo, facéndose eco do antes exposto por unha magistrada, neste caso de Lugo, e pola Fiscalía, atopa que pode haber, que hai suficientes indicios de delito para facer esta imputación a unha persoa que acaba de ser ministra, ou foi ata hai moi pouco tempo, polos delitos, polos feitos que se lle están imputando. Creo que é un dato que está aí. A partir de aí poderíamos, simplemente dicindo a 10ª parte das cousas que dixo o señor Blanco cando compañeros e compañeiras do Partido Popular se encontraban en situacións probablemente menos graves da que se poda atopar agora, simplemente dicindo a 10ª parte poderíamos decir cousas, pois creo que de moito grosor, pero como o señor Blanco o problema o ten coa xusticia, non o ten co Partido Popular, simplemente creo que facendo un recordatorio as cousas que decía o señor Blanco, con eso é suficiente en circunstancias parecidas.